esta xornada de Montes, Territorio e Paisaxe que se produce xa na secuencia doutra que celebramos o ano pasado, tamén cos mesmos organizadores, tamén a cargo da sección de Patrimonio e Consello da Cultura Galega. Falarán en primeiro lugar Perfecto Saavedra, en segundo lugar Iago Seara, segue despois Rebeca Blanco e pecharei eu con unhas breves palabras esta sesión inaugural. Entón, xa para non perder moito tempo na presentación de cada un, saiban que esta é a orde de intervención. Dou a palabra ao primeiro que Perfecto Saavedra. Bueno, bons días. Escoitas, sí. Bueno, fai ora xustamente un ano organizamos aquí unha xornada sobre a traxectoria dos montes comunais galegos, a súa consideración como recurso productivo, ambiental, paisaxístico e de calquera outro tipo, non? Esas xornadas convocaron a bastante xente, creo que resultaron interesantes sobre todo polos debates e polos axentes que participaron aquí como representantes a parte de expertos no estudio dos montes, pois representantes das comunidades veciñais, etc. Pero o ano pasado estuveron centradas fundamentalmente no que é a historia dos montes e o seu uso productivo ou de calquera outro tipo, non? As boas prácticas e prácticas non tan boas no que é a xestión e aproveitamento dos montes comunais, non? Estas xornadas que abrimos hoxe, pois en parte ou en boa medida son continuación das anteriores, pero fundamentalmente céntranse máis no que é o territorio e no que é a paisaxe, inda que non só, porque tamén hai algunhas conferencias mañá especialmente sobre aspectos, digamos que de aspectos relativos ao que se pode facer ou que haberá que facer cos montes, non? Pero, bueno, é ben sabido, en todo caso, que os montes inda hoxe forman unha parte sustancial do territorio galego e, ademais do seu valor, digamos que productivo desde o punto de vista económico, no sentido clásico, non? Acollen un patrimonio moi importante de tipo arqueolóxico, como veremos, de tipo paisaxístico, de tipo inmaterial, non? Caso, por exemplo, da toponimia ou de outros valores simbólicos ou espirituais que teñen, pois especialmente para os veciños ou tamén para os estudiosos, non? Entonces, as xornadas están orientadas fundamentalmente a isto, non? Ben sabido tamén que nos últimos 50, 60 anos, pois rompeuse a simbiose que había entre o monte e a labranza, fruto dos cambios que houve no sistema agropecuario, na despoboación, no abandono, etc. Entón, as situacións hoxe son moi variadas, non? Hai casos de abandono casi completo ou completo, casos de aproveitamento forestal ou de outro tipo, non? E tamén hai unha variedade no que toca a xestión, porque son moitos os axentes ou varios axentes que interveñen neste aspecto no que é o diseño do territorio, non? Están as propias comunidades veciñais, parroquiais, están os poderes públicos, ben sexan concellos, ben sexa a Xunta de Galicia, ben sexan outras instancias, está, ao final, a propia sociedade, non? Que digamos que ten dereito, non? O dereito de usufruto ou de aproveitamento do que é a paisaxe e outros aspectos patrimoniais que van unidos aos montes, non? Entonces, estas xornadas orientanse neste aspecto, non? É dicir, os montes como parte fundamental do territorio, como da paisaxe, e como espazos nos que, sin os cuales é imposible entender, non? Pois o que é a organización do territorio ou incluso o que é a revitalización do mundo rural, non? Se que é posible. Esta orientación das xornadas é globalmente globalmente neste aspecto, non? Iago Seara puntualizará máis despois algunhas cuestións referidas ao territorio e ao patrimonio, non? Eu, pola miña parte, ditas estas xeralidades, non? O que quero é agradecer ao Consello da Cultura, non? Que acollese estas xornadas, que as acollese, porque vamos, que as organizase realmente, non? Que sostuvese a súa presidenta que nos acompaña hoxe, ainda que con algo facendo un esforzo, non? Por algo percance,
evidente, non? E a todos os ponentes, non? Que aceptaron o convite, e tamén ao público, non? Que asistente, que, vamos, que para o que están destinadas as jornadas, sin público, pois non tería sentido facelas, non? É nada máis. Gracias. Moitas gracias. Co permiso da presidenta do Consello de Cultura Galega, eu penso que fixo moi ben a explicación da intención destas xornadas dentro dun contexto máis amplo do Consello de Cultura Galega, e creo que non engadiría nada máis eu, porque non teño máis ideas que expresar en coincidencia con Pejerto, polo tanto, paso a palabra a que a presidenta administre hacia Rebeca, non? Bueno, pola miña banda, por suposto, agradecer unha vez máis o Consello permitirnos facer este tipo de xornadas que non solamente se entenden como un lugar no que falar sobre diferentes aspectos, neste caso montes, territorio e paisaxe, senón tamén para xerar espacios de debate, de discusión, e un pouco así están concebidas as xornadas acollendo unha serie de mesas redondas e de debates posteriores. Xa comentou Pejerto que estas xornadas dan continuidade a outras que houve ano pasado, máis centradas na xestión do monte comunal, pero sí que en algún momento comentamos que algúns aspectos quedaron naquel momento no aire e que era importante incidir sobre eles. Un deles xa o comentou el, que a relación do monte co patrimonio, a relación do monte como lugar no que hai outros patrimonios tanto arqueolóxicos como arquitectónicos, como históricos, como identitarios, etc. Pero eu iría un punto máis alá, pensando un pouco, supongo que na idea de Iago de concebir estas xornadas incluindo a parte territorial e a parte paisaxística, entendendo o monte precisamente como patrimonio, non como soporte do patrimonio, sino como patrimonio identitario da sociedade galega. Por iso, creo que estas jornadas son un broche importante para o que xa se comenzou o ano pasado. Pola miña banda, tampouco queremos estender a presentación, porque senón logo vámonos ampliando coas diferentes intervencións e importanos moito, como vos decía antes, a parte do debate, a parte na que interactuemos cos asistentes, pero sí comentar como peche, bueno, darlle un pouco as gracias tanto a Pejerto como a Iago, un pouco porque Pejerto non o comentou, pero en parte estas jornadas teñen sentido dentro do proxecto do Mineco que el dirixe, que se denomina, vou ler porque non o sei de memoria, o Monte Comunal en Galicia, dende comenzos da Idade Moderna á actualidade, do soporte a un bello complexo agrario, a recurso medioambiental e patrimonio paisaxístico, que en parte axudan tamén a realizar estas jornadas. Entón, bueno, a idea era dar continuidade a isto no marco deste proxecto, polo tanto, agradecer os dous a súa realización, a súa implicación e un ano máis a realizar este tipo de actuacións que dan un pouco sentido a nosa labor dentro do Consello. E moitas gracias pola vosa asistencia e, por favor, animadevos na parte do debate da reflexión final. Presidenta. Ben, como dixen, eu vou ser tamén moi breve, temos aí uns minutiños antes de que poida subir o primeiro poñente ás 10 da mañá, como estaba previsto, para iniciar as xornadas sin acumular máis atrasos, e eu quería situalas tamén dentro dun contexto a que se referiron eles e que se referiu tamén Iago na súa intervención, non? Porque cando falamos do monte, no Consello ten habido outras oportunidades, outras actividades programadas en relación co monte. Unhas veces, efectivamente, como un factor de estructuración territorial, as anteriores a estas tamén focalizando no patrimonio. Estou de acordo co que di Rebeca, non solamente como soporte do patrimonio, sino como patrimonio en sí mesmo, patrimonio material e inmaterial, sempre atendendo no patrimonio, desde o punto de vista do Consello, de maneira moi explícita e moi interesada, que esas dúas vías do patrimonio non son compartimentos estancos, sino que unha está relacionada coa outra, pero debe ter a nosa atención sempre.
Ou tamén, por desgraza, o monte como pasto da devastación dos incendios que ten vido aquí en distintas ocasións e con distinto tipo de actividades, non? Debo decir que sempre que programamos actividades en relación co monte, foron actividades que tiveron moito público asistente, moito público participante, non solamente o público que asiste en presencia aquí, que sempre adquiriu un número moi importante, rondando ou superando o máximo do que cabe na sala, senón tamén os que nos seguen en directo vía streaming ou os que despois poden descargar todas as intervencións que quedan gravadas para posteriores ocasións de consulta. Ese interese que o Consello ten no monte como algo fundamental dentro da nosa cultura, polo visto, un interese compartido e está ben que así sexa. Ten tamén outro aspecto que me gustaría salientar e esa relación con o grupo de investigación, porque, claro, nós facemos investigación básica ou investigación aplicada nos nosos proxectos de investigación universitarios, pero un proxecto de investigación, en definitiva, ten que servir para que avance o coñecemento para algo e para alguén. Entón, gustaríame salientar que esta casa está aberta para que se podan trasladar á sociedade resultados ou proxectos de investigación e que se poida divulgar desde aquí, por as distintas formas que nós temos ao vosso dispor, os avances do coñecemento que se producen nos proxectos de investigación ou a relación coas persoas que participan nos proxectos de investigación e que teñen sempre novos puntos de vista, novas informacións, novos datos, novos enfoques que poden contribuir ao debate. E o terceiro que quería salientar é que forma parte tamén da esencia do Consello da Cultura Galega desde o inicio romper a barreira entre as dúas culturas. É dicir, non se pode entender cultura só como creación artística ou como cultura humanística. É dicir, sempre hai que romper esa barreira. E estas xornadas son tamén a prova de que esa barreira se rompe por completo. Aquí vai-se falar de patrimonio material e inmaterial por parte de persoas que teñen ópticas diferentes e disciplinas diferentes que non sempre son de cultura humanística. Por tanto, cadra moi ben dentro da nosa programación xornadas como a presente e agradezolle a sección de Patrimonio e Bens Culturais que levas adiante este tipo de xornadas. Naturalmente, agradezolle tamén as persoas que coordinaron as xornadas anteriores e tamén estas e, por suposto, os que van a actuar como conferenciantes, como participantes, ponentes desde esta mesa e o público. E remato coas minhas palabras de Rebeca. Nós concebimos esas actividades como un foro de opinión, de intercambio, de debate. É importante aquilo de bo e de interesante que teñan que dicir os que falan desde a mesa, pero é igualmente importante o de bo interesante que poida recibir eles desde o público, que son sempre persoas que teñen formación e intereses compartidos e que poden achegar moito o seu punto de vista diferente, con súa pluralidade de posicións, con seus intereses non sempre idénticos, intereses persoais, refírome a un debate que ten que ser necesariamente comunitario, que ten que ser plural, que ten que ser feito con vínculos de moi diferentes foras. Nada máis, esperamos que teñan unhas xornadas que sexan satisfactorias para vostedes, naturalmente ainda esperamos máis que xornadas sexan satisfactorias para todos nós e queda aberta esta xornada sobre montes, territorios e paisaxe.